Os informes. A planificación estratégica. A xestión de persoas. As xuntanzas de traballo. A rendibilidade. Novos proxectos. O impacto social. As relacións coa comunidade. O coidado do medio ambiente. A cohesión social. As persoas, sempre o primeiro. A sororidade. As redes de apoio mutuo. Axudarnos a crecer unhas a outras. Compartir a nosa realidade. Somos as mulleres da economía social e camiñamos xuntas para cambiar o mundo. A Galicia de hoxe tan só se pode entender gracias ao talento femenino. E por iso, agora que estamos traballando todos xuntos na Galicia futuro, precisamos o liderado da muller, a súa visión, a súa aportación, marcando a diferencia e, sobre todo, a súa aportación para unha economía máis social. Unha economía de valores, unha economía onde a sostibilidade marque ese elemento diferencial, en definitiva, unha Galicia máis social, pero sobre todo unha Galicia máis en femenino.